A borrasca Leonardo deixa imaxes tremendas, sobre todo en Andalucía e Extremadura. Toda a poboación de Grazalema, en Cádiz, tivo que ser desaloxada e hai 400 evacuados máis na provincia de Córdoba. En Galicia, o interior de Pontevedra segue en aviso laranxa e boa parte de Galicia en amarelo. Os ríos marcan os niveis máis altos dos últimos 7 anos. Renfe suspendeu hoxe todos os trens con orixe ou destino Vigo sen ofrecer alternativas e avisan que a situación se repetirá mañá, tamén entre Ourense e Santiago. A Xunta tivo que despregar transportes por estrada para paliar a situación. Galicia reforza o servizo de axuda no fogar. A Xunta vai destinar 150 millóns de euros adicionais. Así se recolle no pacto asinado por Alfonso Rueda e o presidente da FEGAMP. Na nosa comunidade, máis de 20.000 dependentes reciben o apoio dun coidador na casa. Accidente laboral mortal en Silleda. Un home de 80 anos faleceu ao quedar atrapado no dispensador para preparar o penso nunha explotación avícola. Malia que varios compañeiros lograron liberalo, os sanitarios só puideron confirmar a súa morte. Boas noites. Leonardo azouta Galicia de todos os xeitos posibles. A neve volve á montaña esta madrugada, temos alerta laranxa na costa por vento e no interior tamén hai avisos activos por acumulación de agua. Comezamos pola provincia de Ourense, onde a chuvia non dá tregua e iso notase nos ríos prácticamente de toda a provincia. Patricia. Sí, aquí, por exemplo, no encoro de Velle, en Ourense, as comportas semellan non dar abasto, salvo pequenas treguas, como a que temos agora mesmo, non parou de chover, e iso fixo que dende este mediodía o Miño subise, por exemplo, 1 metro, situándose por riba dos 7,5 metros. As piscinas e prácticamente todos os paseos fluviais están ou ben pechados ou ben cubertos pola auga. As autoridades recordan que non temos que achegarnos a ríos, a regatos ou a torrentes. A situación no resto da provincia non é mellor, é tamén moi complicada, coa maioría dos ríos en alerta. Ribadavia, Baños de Molgas ou Monterrei son só algunhas das zonas nas que están afectando estas enchentes. A Alameda de Vilaza tan só pode adiviñarse baixo a auga. O río Búbal, fora do seu leito, cubriuna xa por completo. O outro lado da estrada, a auga quedou á porta da escola e do centro de saúde. Mañá por a mañá, as previsións tamén son de moita auga, e entonces mañá eu creo que mañá non vai a poder ser utilizado a aula de aquí de Villaza, nin o centro de saúde, non? E bueno, estamos en alerta, estamos en máxima alerta por se hai que evacuar algún veciño. Algúns non precisan un rescate, pero sí agardar para sair das súas casas polo nivel que acadou a auga. Sobre 35 ou 40 centímetros donde a miña casa. Non podíamos salir esta mañá, non. Iso en Monterrei, pero non é mellor a situación, por exemplo, en Ribadavia. O aumento de caudal do Maquiáns e o Avia que desemboca no Miño obrigaba esta tarde a cortar a estrada que comunica Ribadavia coa Arnoia. Aquí en zonas como a Quinza ou a Veronza, a auga segue o seu camiño, anegando estradas, ameazando vivendas e mesmo a entrada do centro de saúde. Hai aviso vermello no Miño, na Peroxa e Ribadavia e tamén no río Avia, laranxa no Limia, en Ponteliñares e en Ourense, o encoro de Velle, 89% da súa capacidade e coas comportas abertas desauga no Miño máis de 2.000 metros cúbicos por segundo, deixando anegados ou pechados os paseos fluviais da cidade. Na cidade de Ourense, a rotura dunha tubaxe deixou esta fuga de auga que provocou situacións de risco para os condutores que circulaban pola zona no momento do accidente. Os operarios tiveron que traballar toda a mañá para cortar a filtración. E tamén problemas en Lugo. A ladeira dun monte caeu sobre a estrada que une Ferreira de Pantón con Santo Estevo de Ribas de Sil. Sucedeu na parroquia de Frontón, nunha zona especialmente castigada polos incendios do verán pasado. A falta de vexetación e maila intensidade da chuvia fixeron que se desprendesen pedras de gran tamaño sobre a vía. A Deputación Provincial de Lugo enviou maquinaria e operarios para retirar canto antes o material desprendido. Estamos agora no interior da provincia de Pontevedra, unha xornada máis en aviso por acumulacións de auga. Os ríos marcan os seus rexistros máis altos dos últimos 7 anos. Cal é a situación aí, Andrea?
Pois, por exemplo, a arestora aquí en Ponte Caldelas a situación é de relativa tranquilidade despois de que esta mañá desbordase o río Verdugo o seu paso polo paseo fluvial, pero xa se realizaron as correspondentes tarefas de limpeza e mantemento, segundo nos contaron os veciños da vila. Agora, a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta mantén activado o plan Inungal en nivel de preemerxencia e mantén vixiados unha vintena de ríos en toda Galicia. Un deles é este río Verdugo. Tamén na provincia de Pontevedra están o Lérez ou o Umia Gallo, así que o goberno galego, como dicimos, mantén esa recomendación de non achegarse a paseos fluviais ou a zonas que poidan ter fortes correntes de auga. Grazas, Andrea. O temporal tamén condicionou a actividade nos aeroportos. O máis afectado foi o de Peinador, en Vigo. Ventos de ata 30 nudos impediron aterrar o primeiro voo do día procedente de Madrid e que tivo que regresar a Baraxas. Durante a xornada, outros 2 avións, un que veña da capital de España e outro de Gran Canaria, foron desviados ao aeroporto coruñés de Alvedro. E tamén incidencias no tren. Despois de todo o día sen trens en Vigo polo risco de desprendementos e inundacións, Renfe anuncia que mañá seguirá suspendido o servizo en Vigo e que tamén afectará esa suspensión á liña Ourense-Carballiño-Santiago. Os trens deixaron de circular desde a pasada madrugada, afectando a centos de usuarios que non puderon facer a viaxe, Mónica. Si a estación está completamente baleira, mesmo chama a atención o silencio. Desde primeira hora da mañá, os trens que conectan co resto das cidades galegas con Madrid e co eixo atlántico non circulan. Adif decidiu suspender o tráfico ferroviario polo temporal que atravesa a nosa comunidade. Desde Renfe confirman que están moi pendentes da súa evolución para restablecer a circulación en canto sexa posible e non haxa ningún risco nos trasectos. Vigo volverá a estar incomunicada por tren este venres. Renfe decidiu prolongar un día máis a suspensión do tráfico ferroviario ante o risco de desprendementos e inundacións a causa do temporal. A situación afectou a centos de viaxeiros. No tengo ni idea de cómo hacer porque trabajo en Coruña, o sea que no tengo ni idea de cómo voy a ir a trabajar ahora mismo. Tampouco nos deron alternativa, está todo moi colapsado, as vías están inundadas, tampouco deron buses. As plataformas están baleiras e os trens parados. Só hai viaxeiros nos mostradores de Renfe para pedir información ou a devolución dos cartos. A situación é que a verdade é que non temos información, seguramente as persoas tamén que hoxe querían viaxar ou demais, polo visto non teñen ninguna información a posteriori. Fui hasta allí, no me daban ninguna solución, ni autobús, ni tren, ni nada. Al final me tuvo que traer mi padre en coche de Coruña hacia Vigo, porque no me daban ninguna solución. A suspensión afecta as conexións con Ourense, Tui, Santiago e a Coruña e tampouco circulan os convois que conectan co eixo atlántico nin coa meseta. Renfe adianta que non hai previsión durante canto tempo se poderá alongar a cancelación. Tampouco contempla habilitar transportes alternativos por estrada nas segundas xornadas en tren. Sen trens para sair ou chegar a Vigo, centos de persoas buscaron outras opcións. A Xunta reforzou os servizos de autobús para garantir a mobilidade dos afectados e pide a Renfe que ofreza alternativas, algo que hoxe non fixo. A cola chegaba ata a porta e por fora viñan máis. A primeira hora eran a maioría xente que tiña que ir traballar. Vou traballar. Entón, vime nesta situación e claro, non sabía que facer. Y aquí estamos, intentando llegar al trabajo. E agora sabes o que estamos todos no mesmo, que saber se podemos chegar no autobús. Os buses que ian chegando viñan cargados, mentres outros seguían buscando billetes para traballar. O meu plan de hoxe era viaxar a Ourense para traballar, porque entre as 2 da tarde. Yo tenía que llegar a una entrevista de trabajo y ya la perdí, así que bueno, nada. Igual tengo que ir a Madrid, pero me parece demasiada falta de respeto. Para marchar de viaxe... Tenía que llegar a las 12 y algo. Llegó a las 7, 8. Ou por lecer. Íbamos a terminar as clases e pillar o último tren para salir por Coruña. E nada, al final, pois xa perdemos as clases e vamos agora. Resúmenos a xornada esta viaxeira, cun aceno que vale máis que 1000 palabras. Que facemos? Entón, pois eso, pensando... Estaba de bo humor, ela, por sorte, non tiña presa. Problemas que poden ter continuidade a semana que ven porque está convocada unha folga ferroviaria xa que a reunión de hoxe do ministro Puente cos sindicatos non foi frutífera. Ademais, o Adif prolongou o aumento de tempo de viaxe entre Madrid e Barcelona ata decembro. A Organización de Consumidores Facua advirte de que estas limitacións de velocidade
non son causa de forza maior para non pagar as indemnizacións que lles corresponderían aos usuarios. Máis asuntos. A Xunta vai destinar 150 millóns de euros adicionais ao servizo de axuda ao fogar que prestan os concellos. Así se recolle no acordo que acaban de asinar o presidente Alfonso Rueda e o da FEGAM, que destacan que este pacto suporá un alivio para as arcas municipais. Xunta e FEGAM destacan a vontade de diálogo entre administracións para beneficiar as 23.000 persoas usuarias en Galicia do servizo de axuda no fogar. A achega autonómica vai pasar dos 12 euros hora aos 16 este ano, 17 o que ven e 18 euros no 2028. Que supón este acordo? Pois, dende logo, un alivio ás arcas dos concellos. O mellor acordo que perseguía a FEGAM non. A FEGAM non renuncia a conseguir o que establece a Lei de Dependencia, si se plasma neste documento, que é conseguir que o 100% sexa financiado por Xunta Estado e o copago dos usuarios. Alfonso Rueda destaca que a Xunta vai duplicar a súa aportación a este servizo en 7 anos e asegura que a contía podería ser maior se o Goberno Central puxera o 50% que marca, lembra, a Lei de Dependencia. Ojalá que poida ser máis. Ojalá que as dúas partes respecto á Lei de Dependencia cumpramos as nosas aportacións. Simplemente con que as dúas partes, a Xunta de Galicia está facendo, outra parte que o Goberno Central o faga, se podería cubrir probablemente todo o coste do SAF. A Xunta destina cada ano 112 millóns de euros a este servizo. A esa cantidade sumará 150 millóns en 3 anos para financiar as subas ata 2028. A cidade de Lugo vai contar con máis de 1.200 vivendas novas no barrio do Sagrado Corazón, 80% delas protexidas. O proxecto dará vida a un barrio antes esquecido, afastado do centro, pero que en breve vai coller moita forza porque está cerca da futura estación intermodal. Imos con asuntos da política nacional. Paco Salazar, exalto cargo da Moncloa, dixo hoxe no Senado que ninguén do Partido Socialista lle pediu dimitir tras coñecerse varias denuncias contra el por acoso sexual. Salazar ia ser nomeado adxunto á Secretaría de Organización do PSOE, pero uns días antes coñecíanse varias denuncias contra él por acoso sexual. A todas las compañeras con las que he trabajado, a todas, siempre las he respetado como profesionales y las he respetado como mujeres. En malia que as denuncias quedaron paralizadas, hoxe dende o PSOE. Las mujeres, de acuerdo con su relato, fueron objeto de comportamientos intolerables, de un machismo intolerable. Señor Salazar, usted erró en su comportamiento. Con todo, ¿nadie en el Partido Socialista le pide que dimita? No. Bien. E admitiu que renunciou aos cargos para estar coa súa familia. Sobre a reunión que tivo con Pilar Alegría, unha vez coñecidas as denuncias, Se interesó cómo estaba mi familia, mis hijos, mi madre y mi mujer. ¿Sabe que Pilar Alegría le dijo a Jorge Azcón que le había reprochado su actitud en esa comida, señor Salazar? Eso no ocurrió. Eso no ocurrió. a comparecencia de Salazar na comisión do caso Coldo estaba motivada para coñecer detalles sobre o presunto financiamento do PSOE. ¿Qué sabe usted de Pedro Sánchez, señor Salazar, para que usted se le haya protegido como se le ha protegido? Salazar recoñeceu que nunca tivo responsabilidade no financiamento e que, a pesar de participar de forma activa na precampaña das primarias que gañou Sánchez, nunca subiu o famoso Peugeot. O Supremo obriga a José Luis Ábalos e a Koldo García a comparecer presencialmente no tribunal o vindeiro venres. Os dous pedirán declarar por videochamada alegando motivos de saúde. Ábalos e Koldo están en prisión desde novembro polo presunta trama corrupta na compra de máscaras. Un home de 52 anos quedou ferido de gravidade tras unha explosión de gas na cociña da súa vivenda no barrio madrileño de Usera. Ademais de ocasionar importantes danos no interior do inmoble situado no primeiro andar, a onda expansiva da explosión provocou que a carpintería exterior saíse despedida cara á rúa. A vítima foi ingresada nun centro hospitalario con queimaduras de segundo e terceiro grao na cabeza e nas mans. Este xoves faleceu un home tras quedar atrapado por unha máquina en Silleda. O accidente laboral tivo lugar na parroquia de Refoxos. As persoas que se atopaban no lugar lograron liberar a vítima da máquina antes da chegada dos servizos de emerxencia e pouco máis tarde o persoal do 061 só puido confirmar o seu falecemento. A Garda Civil detivo supostos atracadores dunha sucursal bancaria en Cervantes o pasado mes de outubro. As dúas persoas foron interceptadas cando se dirixían a esa mesma oficina para perpetrar un novo roubo. Son dous veciños de Miño e Carral que sorprenderon os axentes pola minuciosidade con que planeaban os roubos.
caeron cando volvían ao lugar do crime. Os dous presuntos atracadores eran sorprendidos no seu coche cando se dirixían a Cervantes para repetir o roubo que presuntamente protagonizaron o pasado 24 de outubro. Aquel día sorprenderon a traballadora desta oficina de Caixa Rural a primeira hora da mañá. Un home con perruca armado cunha pistola obrigouna a darlle 70.000 euros da Caixa antes de escapar co seu cómplice en poucos minutos e sen deixar rastro. Ou iso é o que se cría ata agora. En realidade, a Garda Civil estaba tras a pista dun dos cacos, con varios antecedentes por atracos na comunidade. Actuaban cun alto grao de profesionalidade, analizando durante días cada un dos seus obxectivos para averiguar horarios, identidade dos empregados e mesmo frecuencia de paso das patrullas. O segundo atracador ten un historial delituoso ligado ao tráfico de drogas. Tras detelos, rexistraron as súas casas en Miño e Carral. Ali atoparon unha pistola, a perruca usada no primeiro roubo, binoculares de visión nocturna e un dispositivo detector de frecuencias. A xuíza do Tribunal de Instancia de Muros deixou en liberdade o último detido en relación co alixo de 3.600 kilos de cocaína interceptado en setembro na Pobra do Caramiñal. Toma esta decisión debido a que a Fiscalía non solicitou o ingreso en prisión. Aínda así, o home retirouselle o pasaporte e deberá comparecer semanalmente no xulgado. Está investigado por un delito contra a saúde pública, pertenza á organización criminal e branqueo. Con el son 13 os arrestados por aquela descarga frustrada de droga. 48 anos de cárcere pro acusado de violar 3 mulleres que en 2023 responderon a un anuncio para un traballo nun club de Ordes. Nalgúns dos casos, as vítimas foron sometidas a sumisión química. A sentenza da Audiencia Provincial da Coruña di tamén que o home se aproveitou da situación irregular das mulleres para prostituílas. Elévanse a 12 os casos de varíola do mono en Galicia. Todos os afectados son homes de entre 35 e 65 anos, a maioría da provincia da Coruña. O Sergas di que o risco de transmisión é moi baixo, pero recomenda estar alerta se aparecen síntomas como a febre e bochas na pel. Volvemos centrarnos na borrasca de Leonardo, que está alcanzando marcas históricas de chuvia en Andalucía. Máis dun milleiro de persoas están illadas polas enchentes dos ríos e 7.000 tiveron que ser evacuadas das súas casas. Entre eles, toda a vila de Grazalema, polo risco de que colapse o acuífero que hai debaixo. Grazalema é a estas horas unha vila fantasma. A Garda Civil revisou casa por casa para que non quedase ninguén na localidade. A Junta de Andalucía ordenou evacuar os preto de 1.600 veciños que quedaban, ante o risco de desprendementos e incluso de que poidan ceder as construccións polo colapso do acuífero que hai debaixo da vila. De abajo del suelo de las tuberías que crujen, y entonces eso es lo que escuchábamos, pero eso era un miedo. As marcas de chuvia que se registraron en Grazalema son históricas, case 600 litros por metro cadrado en 24 horas. Tamén se ordenou a evacuación das zonas inundables de toda a conca do Guadalquivir na provincia de Córdoba. En total, hai uns 7.000 andaluces desaloxados das súas casas e máis dun millar illados polas enchentes dos ríos. A situación pode complicarse ao abrirse as comportas de varios encoros. Aguas abajo, zonas van a quedar afectadas y zonas que pueden quedar afectadas especialmente en esta ciudad de Jerez. En Málaga continúa sen éxito a busca da muller que foi arrastrada por unha riada. O temporal afectou visiblemente as comunicacións. 6 provincias andaluzas teñen problemas coa electricidade. Máis de 140 estradas permanecen cortadas e os servizos ferroviarios están suspendidos case por completo. O temporal ten en alerta outras dúas comunidades. Castela-A Mancha activou o plan de inundacións en 46 treitos de ríos e avisos por fortes ventos. Así, cubertas de auga estaban esta tarde moitas rúas de Talavera de la Reina. En Extremadura estánse producindo desaloxos preventivos ante o baleirado de varios encoros. Un milleiro de persoas tiveron xa que abandonar os seus fogares, a maioría en Jerez de los Caballeros. En Madrid, a rotura dunha tubaxe asolagou o túnel da autoestrada que vai á terminal T4 do aeroporto de Baraxas. Varios coches quedaron atrapados pola auga no seu interior. O incidente ocorreu en hora punta e provocou un caos circulatorio. Tamén houbo que pechar a liña de metro que leva a ese mesmo aeroporto.
Leonardo está azoutando con forza tamén Portugal, onde a cadea de borrascas xa provocou 12 mortos. Así está a localidade de Alcácer do Sal, no Alentejo, onde o río Sado cobre o primeiro andar das vivendas. Os equipos de rescate están evacuando a xente atrapada nos pisos altos e nas casas que quedaron completamente illadas polas augas. Aquí suspendérose as eleccións presidenciais do domingo e non se desbota ter que facelo noutros lugares porque o temporal recrúa esta fin de semana. O rei acaba de referirse aos efectos que está provocando esa borrasca de grande impacto. Dende o acto do 50 aniversario do Foro de Debate Siglo XXI, Filipe VI quixo mandarlles unha mensaxe de apoio aos afectados polas inundacións. María Cheda. Sí, celebranse 50 anos dun foro de debate e de diálogo clave para a transición. O rei Filipe VI no seu discurso quiso poñer o foco nesta situación meteorolóxica adversa que está atravesando boa parte do país. Amosou a súa solidaridade coas vítimas e tamén o agradecemento con todos aqueles que están traballando nas emerxencias nestes últimos días. Tamén o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, presente neste foro, asegurou nas últimas horas que recibiu tanto a chamada do rei Filipe VI como do líder da oposición de Núñez Feijóo. Dixo que todos os medios están a disposición dos cidadáns. Escoitamos o rei Filipe VI. Un abrazo lleno de cariño y apoyo a tantos afectados. Hay muchísimos evacuados de sus domicilios, aunque de momento no con tanta gravedad, en Castilla y León y Galicia. La presencia del presidente de la Xunta aquí garantiza que de momento la cosa va bien, ¿no, presidente? Os reis presidiron a reunión anual do Real Padroado da Galería de Coleccións Reais. Ali coincidiron con Marta Ortega. A presidenta de Inditex é parte do padroado que xestiona esta galería dedicada aos Austrias e aos Borbóns. No encontro houve unha gran sintonía entre Ortega e os reis, e mesmo momentos en que as risas pesaron máis ca os protocolos. Un colirio recentemente autorizado nos Estados Unidos elimina temporalmente os efectos da presbicia. Unha pinga ao día restaura a visión de cerca durante 10 horas. Nova York, Argemino Barro. Boas noticias para as preto de 2.000 millóns de persoas en todo o mundo que sofren presbicia, un endurecemento do cristalino que impide ver ben en distancias curtas. O regulador estadounidense aprobou Jubetsy, fabricado por 10 Point Therapeutics, despois dun ano enteiro de ensaios clínicos exitosos. Unha pinga ao día en cada ollo pode reducir a pupila para mellorar a visión de preto, con efectos secundarios moito máis limitados que outros colirios similares. De volta en Galicia, a Coral Casablanca de Vigo volve aos escenarios e faino a favor da solidariedade. Este venres actuará no Teatro a Fundación da Cidade Olívica cunha recadación que irá destinada a proxectos relacionados ca loita contra o cancro. A cita será ás 8:30 e as entradas aínda seguen á venda. É un dos asuntos do día. A policía recuperou 3 obras de arte desaparecidas dende os anos 70 do século pasado e que pertencen ao patrimonio do Estado. Trátase do cadro La Chata, un retrato de Isabel de Borbón pintado por Joaquín Sorolla en 1908 e outras 2 pinturas de José Moreno Carbonero. Foron localizadas no Palacio de Liria de Madrid, propiedade da Casa de Alba, unha das familias aristocráticas máis importantes de España. É sorprendente a cantidade de obras de arte que desaparecen todos os días. Só en España, unhas 11.000 están en paradoiro descoñecido. Repasamos as desaparicións máis rechamantes. 1990, os cacos fixéronse cun botín de 500 millóns de dólares no Museo de Boston. Levaron, entre outros, Trebón no mar de Galilea, de Rembrandt. O museo mantén o marco baleiro agardando polo seu regreso. Nese mesmo golpe afanaron o concerto de Johannes Vermeer, considerado o cadro roubado máis valioso do mundo. En 2010, outro golpe, levaron do Museo do Cairo amapolas de Van Gogh, nun caso que destaca polo desastre do Museo Exipcio. Poucos gardas, cámaras de seguridade que non funcionaban, nunca o recuperaron. A Natividade con San Lourenzo e San Francisco de Caravaggio desapareceu en Palermo no ano 69, disco levou a mafia siciliana. En Nova York levaron un Dalí. Poderíamos dicir que foi un roubo surrealista. Colleu o cadro e marchou. Ata mañá.